Ola, eu son Lidia e hoxe vou a falar dun conto chamado Reo. O autor é Xesús Fraga. Naceu 28 de febreiro de 1971. Actualmente ten 53 anos. Ademais de Reo, ten contos como Elefante Branco en 2013 ou Virtudes e Misterios en 2020. Tamén ten premios como o Premio Nacional de Narrativa 2021 por Virtudes. Este conto trata dun rapaz que está acabando o bacharelato e o seu apodo é Reo. El quería que os seus grafitis estuveran por todo o barrio e quería ser o rei dos grafiteiros, pero ten competencia. Unha das competencias era Oni, que fixo máis grafites que el e entonces pois pasou a ser el o rei. Como el quería ganarlle, empezou a facer grafitis e pillou na policía. Só que como non era maior de idade, tiña que facer traballos comunitarios. Un deles era axudarlle ao irmán do seu profesor de artes gráficas, axudarlle para facer pintadas. Tiñan el máis os seus amigos un lugar que era unha discoteca abandonada, que ali vivía Changui e o seu can, que era un vagabundo. Tamén conoceu unha rapaza chamada Cora, que era de Brasil, e iba na súa clase. Para saber máis, terelo que ler. Os meus personaxes favoritos foron Reo, porque sempre consigo o seu soño de ser o mellor grafiteiro do barrio, e Cora, porque é moi valente e moi simpática. A min gustoume moito este conto e recoméndoo. Adeus!